O BNG da Barbanza volve a poñer o acento na suba da luz en Galicia, que coa nova tarifa pasará a ter os prezos máis altos do Estado, a pesar de ser unha das comunidades máis produtoras de enerxía. Os nacionalistas presentarán nos concellos da comarca diversas mocións, a través das cales instarán a Xunta a demandar do Goberno Central unha rebaixa do IBE da electricidade, para que pase do 21 ao 4%, e que se regule unha tarifa eléctrica galega máis baixa, como a que disfrutan no País Vasco. Para o BNG, unha tarifa eléctrica galega abarataría o prezo final da enerxía na comunidade e axudaría a democratizar o acceso á enerxía para todas as persoas, contribuindo así tamén a asentar o tecido industrial e económico en Galicia. O BNG o que reclama é unha tarifa eléctrica galega que abarate esta vía das peaxes, que o precio final da enerxía no noso país poda ser democratizada, con acceso á enerxía para todas as persoas, que contribúa tamén a ese tecido industrial e económico do país que pode deslocalizarse e evitar así, pois, desa maneira, pois, a desindustrialización, pois, que xa non é que esteamos moi industrializados para que, ainda encima, as poucas empresas que temos aquí, por o gravamen que temos superior a outros territorios, pois non podan instalarse ou lle sala moito máis caro que en outros territorios.